boas, queridiñe. Luns arrancamos outro vlog máis. Hoxe comeza a semana un pouco cansa. Sempre me pasa un pouco os luns que arranco máis cansa. De feito, a semana pasada, se viches o vlog, nin sequera hai vlog o luns porque non conseguín gravar nada xeitoso porque me atrapallou un pouco o día. A pesar de ser un día pues, guai, como a todos, pois non din feito máis. Traballo feito, compra feita e agora imos dar un paseíño. Non sei se logo me dará tempo a facer forza, se non adecuarei o resto da semana para facer os 3 días de carreira e 2 días de forza que fago sempre. Pero agora vamos a dar un paseíño e logo teño reunión, entón tampouco demasiada presión por facelo todo o luns, sabes? Porque é así como un pouco demasiado. Pouco máis. Os luns son así, tranquilitos. De feito, hoxe no traballo tamén foi un pouco así, fun en presencial, que sempre me mola para falar coa xente e tal, todos tiñamos así o luns un pouco de luns. Non se pode empezar tan forte a semana, hai que ir como paulatinamente, sabes? Pero bueno, penso que se pode. Vaya, a xuntanza durou moitísimo máis do que contaba. Adoitamos a mañar todo así nunha hora, rapidiño, como moito hora e media, e levounos 2 horas. Certo é que eu estive bastante chacharateira. Fixen moitas preguntas, comentei moitas cousas, entón eu fun parte de que as reunións fose tan larga. Pero bueno, é o que hai, unha vez que nos reunimos cada 15 días, pois as cousas teñen que quedar claras. E logo, subí un vídeo a TikTok sobre o regulamento de retorno que se aprobou outro día na Unión Europea e o nivel de racismo, non sei moi ben como chamarte, porque creer que porque ti hoxe vives aquí tes máis dereito a vivir aquí que unha persoa que veña de fora, a mí resultame chocante, non? Tamén nos comentarios se dá por feito que a xente que ven de outros países veñen a delinquir, a non querer traballar, cando a definición propia da migración é para buscar condicións mellores. Entón, vexo moito prexuizo, pouco análise, e logo hai un par de comentarios que xusto me deixaron agora no outro vídeo que publiquei, que ademais din que non hai recursos para todos. Eu, a veces, non comprendo moi ben como a xente compra o discurso de que non hai cartos para todo. Para todo, para qué? Non? Porque a economía é un invento humano. Entón, distribúela ou decides as normas según che conveña. O problema hoxe é que os que escriben as normas son os que teñen os cartos, non? Os que teñen esos recursos que ao parecer non chegan. Hai xente moi rica no mundo. Ai, pero que tamén o traballou. Tanto. Non o creo. Entón, a riqueza sí se pode distribuir, ten que poderse porque a economía é un invento humano, entón deberíamos poder empregala no beneficio de todas e de todos, non só duns poucos, e cando falo duns poucos, falo dun porcentaxe ínfimo da poboación, que non te inclúe a ti, nin a min. Non estamos na capa de arriba, na punta da pirámide da xente rica. Porque a veces a xente confúndese. O sea, cando penses que se van destinar recursos aí, non queres pensar que chos van a quitar a ti. Deberían quitar a esos que teñen miles e miles e miles e miles, que xa non sei nin contar ese diñeiro todo que teñen. Entón, a ver se fago vídeo respostando, pero, como podes ver, non me dá moita vida, porque ademais, cando fago un vídeo resposta, reflexiono ben como quero respostar, gústame responder con respeto, porque, bueno, as opinións, é certo que non todas as opinións son respetables, pero, bueno, calquera pode ter un mal día ou un cable cruzado e decir unha cousa que ao mellor non é adecuada. Entón, eu, no meu TikTok, respondo a todo o mundo con respeto. Se eu vexo que hai algún comentario que se sae demasiado de tono, eu creo que con fascistas non se pode razonar. Entón, se vexo que está moi ao límite, simplemente o bloquearía, porque razonar cunha parede tampouco creo que leve a nada, pero
Sí creo que hai certos comentarios de persoas como a ti, como a min, como a calquera, que sí que se poden debater para que, non sei, as opinións tamén flúan un pouco e non se queden só con ese discurso fácil, non? Que solta a ultradereita de que resulta que os nosos inimigos son os pobres migrantes que veñen sin un maldito duro aquí, sabes? Que os van roubar non sei o que, sinceramente. Ai, estou moi cansa para facer reflexións tan profundas. Pero, bueno, podes ir ao meu TikTok, que ademais parece unha rede social útil nese sentido, non? Porque podes como dar opinións e ter un pouco máis de feedback. Aquí en YouTube, ao final, salvo que fagas vídeos moi concretos, a min non me dá o tempo, porque xa te digo que para facer un vídeo de 30 segundos de TikTok mo preparo. Claro, non vou subir un vídeo de YouTube de 30 segundos, tería que facer un guión, un non sei que, un prepararmo ben, non teño tempo. Gustaríame, E non descarto un día facer algún vídeo monotema, non? Pero non, agora mesmo non podo. Seguro que é comprensible visto porque a miña vida, non? Hoxe non estudiei, por certo. Pola mañá estiven editando vídeos porque estou decidida a facer deporte pola mañá. Refírome a deporte a cando saio fora a correr. Porque logo aquí na casa poño un ventilador e estou medianamente ben, pero correr aí con todo o calor e tal non quero que me dé unha insolación ni me dé un parraque. Entón, para levantarme, gustame levantarme todos os días á mesma hora, teña que ir correr ou non. Entón, decidín que os días que non vou correr vou estudiar. Hoxe, por exemplo, estive editando, pero bueno, vou facer algo que necesito facer. En vez de facelo por máis tarde, fago máis cedo. Listo. E con este rollo todo, de 5 minutos, despido máis esta mañá. Mañá é martes, é a noite de San Xoán. A ver. Teño a brasa aquí abaixo, isto como Non sei se se escoita xa no vídeo, cerrei a ventá e penso que se escoita menos. Eu escoito claro, pero creo que xa no vídeo non se vai a escoitar. E se escoitas algo así de fondo, pois sí, é que hai aí unha máquina taladrando movidas. Día extraño hoxe, que supose que estamos en hora de calor. Certo é que hoxe foi unha oficina pola mañá e cando viñen ao mediodía a comer á casa non fun capaz de poñerme a chaqueta. Sempre vou ca chaqueta esta mítica de motorista por se caio, para non rascar os brazos, tengo protección nos codos, bueno, un pouco prevención por se que é fácil que eso a moto, supoño, ainda non caí, pero non o vexo complexo. Entón avaliei e digo, que será mellor? Arriscarme a ir sin eso, que caia e me manque, ou poñela e seguro que me dá un golpe de calor e caio. O sea, de verdade, estaba... Además, a moto é negra e dá o sol. E isto é finísimo, porque isto é un vestido, quero decir. Agora non podo ensinar. Pero é un vestido. Entón, isto é finísimo. E cando poso o cubo na cousa negra, pego así como... Bueno. E agora, nublouse, e fai como unha brisiña, que entón é como un tempo un pouco extraño. Non sei moi ben de que vai o conto. Bueno, que se manteña así un pouco, vale? Non me importa que non faga ola de calor, se nos dá un pouco de brisiña, nós sempre contenta. Fun a Casa Planta, porque o fin de quería haber collido as ervas de San Xoán, ali pola aldea. Pero como nos liamos en 300.000 historias, pois logo estou reventada e non quero ir papar sola a coller unhas ervas ao monte. Mal, dixeme, xa irei en Vigo. Pero que aquí, non sei que pasa, haberá sitios onde haxa, pasa que non vou poñer a recorrer toda a comarca viguesa para topar as ervas. Entón, como sei que as venden, fonos comprar. Pero foi unha tangada porque non son as que tocan. Non entendín moi ben. Entre que iba calorada, iba con presa e demais, porque xusto fun ao mediodía cando saín de traballar, compreinas e logo cando as miro ben digo, isto non é o que veña a contar, eso da igual. Estaba entrando en Casa Planta e había un coche aparcado na de minusválidos, ou na de persoas con discapacidade, ou non sei ben como se dixa. De verdade, cando tes estas merdas adquiridas e non sabes ben cal é a denominación correcta, merda para min. Ir a buscar, vou a poñer aquí, supoño que xa viches. Vale. Entón estaba un coche aparcado aí e unha moto ao lado, e o señor da moto
Cando se subiu á moto e viu que o coche non tiña ningún carteliño destes que hai que ter para aparcar nesas plazas, recriminoulle. Non lle recriminou mal, porque xusto estaba entrando e dixolle, esta é unha plaza de minusválidos. E o outro, en vez de decir, sí, non me din conto, facerse un pouco parvo, polo menos, ainda lle tivo máis que decir. E cando me díase a volta, estaba lle dicindo da moto, pois teño bastante máis educación que a ti, polo que vexo. E digo, por favor, non aparquedes en plazas que non están destinadas para ti, están destinadas a persoas que precisan que estén aí para facilitarlle os seus desplazamentos. Entón, non o fagas. Eu non aparco nunca, xamais dos xamaises, nunca, e podo decir nunca, porque non o fago. Antes deixo o coche en doble fila, subida a unha acera, bueno, subida a unha acera non, pero igual o deixo mal, multable, que aparcar nesas plazas, porque esas persoas necesitan esas plazas. E se te equivocas, se fuches, que a veces somos gañanes, eu tamén, a veces, pois digo, pois son un pouco gañana e fixen isto que está mal, colles e dis, vale, sí, e xa está. O sea, non discutas o indiscutible. Quedei máis e digo, pero ainda ten máis que decir. Faino mal, ainda ten máis que decir. E había un montón de sitio para aparcar, o que pasa é que eso está da porta. Claro, esas plazas están colocadas estratégicamente para as persoas que teñen mobilidade reducida, entón están cerca das portas. Ti tes máis sitios para aparcar, porque ali hai sitio a sitio. Se coñeces onde está a casa planta, había moitos coches, pero había sitio para aparcar, vamos, non había dificultade. Entón, bueno, quedei un pouco tocada, digo, pero que lle pasa a xente? Aparcar onde non debes, que, bueno, tamén podes ir medio uso un pouco tolai e igual tamén podía aparcar mal. Non nunha praza desas, pero creo me aparcar mal, vamos. Pero polo menos se te equivocas, pois sí, tes razón. Hoxe non teño día, venga, debe ser o calor que me derrita a neurona. Pero non te poñas ainda por aí a discutir. Non sei ti que pensas, pero eu son un pouco así, é dicir, non pasa nada equivocarse, non pasa nada decir, sí, non pasa nada. Creo que facer as cousas mal, ainda por riba a discutilo, que pereza, que preguiza de xente. Vale, hoxe estou cansa, dormín fatal, fatal. Ia ir correr pola mañá, pero hoxe o querido iba a traballar máis cedo, e dixenlle, mire, vou me meter outra vez na cama, non fagas moito ruido porque necesito dormir un pouco máis. Estive unha horiña máis na cama, o sea, ele ibas ás 6, estiven hasta 7 e pico, polo menos dormitando algo porque estaba cansadísima, o sea, demasiado chungo. E agora estou cansa. Logo igual intento facer un pouco de deporte, pero onte fun doar sangue. Eu teño medo a que onte non bebín suficiente líquido despois de doar sangue, por eso estou así un pouco máis débil. Entón, hoxe estive bebendo moitísimo. Hoxe batín o récord de beber auga. E agora tamén vou beber, que teño un pouco de sede. Entón, vou ver como me sinto para facer un pouquinho de deporte ou non. Porque non quero caer... Ou igual teño que ir ao PAC, porque en algún boca anterior contei que teño un algo aquí na axila. Entón, fun ao PAC, deron unha crema, conseguín ir á médica de cabeceira porque tiña cita, o que pasa que fun ao PAC porque non tiña a cita da médica, tiña o día 11 e picábame e digo, ou me arranco a piel ou vou ao PAC, que non me gusta a min ir ao PAC por razóns que pode solucionar a médica de cabeceira. Entón fun á médica de cabeceira e dixo, ainda tes mal, bota eso, pide cita preventivamente pois se che fai falta volver. E se non vos anula, le digo, xa claro, se poño unha cita e vexo que non necesito, vou anular e demo unha pastilliña. Pois dende aquel día, dende o día 11, estamos a día 23, intentando coller cita para a miña médica de cabeceira e non dou. E isto é a peor, parecemo, sin eu ser médica. Non me pica, pero agora como, máis que picor é casi un dolor na pel, non sei, foi un pouco raro, entón, quizáis deber ir ao PAC, vou no revisar. Se o próximo clip é no PAC, pois xa sabemos. Que non me gusta porque ao final o que facemos é saturar outro lugar que non está diseñado para eso. Isto, de feito, cando chegan a me dicir, por que non fuches a tua médica de cabeceira? Pois porque non hai cita. Non hai cita. Como fago? Xa está. 7 minutos rayando. Este blog vai sair infernal. Perdón, vale. Vou facer cousas, veña. Vou facer isto un poquinho máis ameno, non tan turras.
xa cheguei a casa e xa me saquei a camiseta. Calor de bochorno, parece que... Sabes esta calor que parece que vai chover? Que como que ten ganas. E eu, pois chove, joe, chove. Bueno, fomos a dar un paseiño por aí. Fomos incluso ata Samil, que outros anos había... Non é porque nos quixéramos quedarnos, que eu a festa non me vai nada. Pero antes, Samil poñase a xente ali a facer cousas por San Xoán. Non sei se que está prohibido, que tampouco me parecería mal, porque ao final queda todas as praias emporcalladas. Non o teño claro, a verdade. E logo viñamos así dando unha volta, todo por alá, e había pues, barrios con festas, e aí nos quedamos, e comemos unhas sardiñas, e pedimos un choripán, pero sardiñas, liámonos, porque eu quería unha sardiña, o sea, por sacarme un gusaniño, non? Que San Xoán é unha sardiña, como non? E pedimos unha ración, sin querer. Toda a ración. Estaban ben boas. Encántame. E pouco máis. Demos un bo paseo, a verdade. Fai un calor tremendo, pero mira, polo menos xa tiven esa sensación de San Xoán. Nada que ver como cando facía na casa de meus avós, que molaba un montón, por certo, pero bueno, ao final a xente vai saindo e todo cambia. Entón sentí un pouco de nostalgia, de tristeza hoxe, pero bueno, sempre hai que disfrutar dos momentos, aínda que logo se boten de menos, pois botanse de menos, e xa está, é normal. Quería ir tamén ver algunha luminaria, ou non sei como lle chamas chica, como lle chamas ti, cacharela ou fogueira, ou como lle chames, pero encendenas ás 12, eu ás 12, se estou desperta, coño, mote vou. Pero é que eu despois das 10 deixo de ser persoa, sinceramente. Eu son de mañás, me gustame deitarme cedo, tampouco é que me gusta, que o corpo xa mo pide. Entón, para que lle vou levar eu ao contrario? Non hai que levarlle ao contrario ao corpo, cando quere descansar hai que deixarse. Entón, sí que me molaría, pero non creo que este desperta a esa hora. Se estou e vou veralo, se o seguinte clip é mañá, quere decir que Alba estaba xa no quinto sono ás 12. Así que nada, finito por hoxe, foi un día un pouco extraño, porque claro, dormín mal, entón estou cansa e o corpo pídeme parar, pero bueno, hai días máis activos e días que son así máis tranquiliños. É o que hai. Chao! Como podes ver, eu onte ás 12, efectivamente, estaba no quinto sono. Vi por aí algúns vídeos de algunhas fogueiras ou eu chamo de luminarias que houve por Vigo, estiveron espectaculares as do centro, pasa que de xente así. Eu evito sempre a multitude. Entón, bueno, alégrome que estiveran xenial. A min gustame máis o San Xoán da aldea. Tocoume cidade, pois mala sorte. Mala sorte. Hoxe está o día fresquiño, encántame xa sentir que necesito poñer algo abrigoso por riba. Isto é un pouco exagerado, pero como me vou sentar un pouco a estudiar, gustame estar así quentiña, vaya, pero non fai tanto frío, realmente. Xa fomos dar un paseiño, facía bastante calor, de feito botei protección solar, pero estivo petando agora, é como néboa, perfecto, ese que vai chover, perfecto tamén. Fai falta que chova, sabes? Para que as cousas estén verdes. Para ter verde, necesitamos auga. Así que, un pouco de sol, un pouco de chover. O malo é que medra a erva, logo temos que ir á aldea a cortala, pero... é o que hai. Unha cousa que chamo eu o despropósito do día, que nos pasou cando viñamos de dar unha voltiña por aí andando, que sabedes as míticas marquesinas destas de... Marquesinas non sei como chamarlle. Vou poñer unha foto aquí, vamos, xa o estás vendo, non? Publicidade da Xunta de Galicia defendendo a sanidade pública. E eu xa contei noutros vlogs que tiven que ir ao PAC porque a miña cita ca miña médica de cabeceira era moi tarde. De feito, fun a médica de cabeceira polo tema que teño na axila e díxome, toma isto, e pide xa cita, xa preventivamente, sabes? A miña médica xa dicíndome, pide cita preventivamente. Anúlala se non ves, e digo, claro, por supostísimo, vamos, só me faltaba ocupar citas da sanidade pública tal e como está e non aparecer. Eu eso non o ia facer, evidentemente. Pero xa saiu dela a dicir, isto está tan mal que pide cita xa
por se dentro de unha semana ou 2 semanas non che pasa, poder volver. Pois desde que fun, o día 11, estou intentando coller cita e non consigo. E aí sigue a movida esta. O sea, que vou ter que ir ao PAC. De feito, iba a ir ao PAC hoxe, pero vexo que está un pouco menos roja, vou esperar a mañá, pero se non vou ir, porque ao final estoume botando un medicamento que non sei ata cando podo, porque me dixo, se unha semana non te pasa, volve. Onde vai a semana xa? E poñen un cartel defendendo a sanidade pública, cando estamos vendo que se ve que non están facendo nada pola sanidade pública, ao contrario, están privatizando. Eu indignada cara ao cartel. De feito, viñan unha familia na bicicleta e tiveron que flipar un pouco, porque claro, de normal xa me indigna, pero se ainda por riba estás xa personalmente necesitando ir a un profesional da medicina e non das ver ese maldito cartel, enervoume un poquito. Así hinchou unha vena, fastidia un pouco, a verdade. Non estamos dando toda a importancia que debería a este tema, me parece a min, vai ser tarde cando nos demos conta, xa me dou conta. Participo da sanidade pública, xa sabes, participo dun partido político, o sea, eu estou tomando acción na medida en que podo, pero non é suficiente. En fin, seguiremos loitando. Vou facer agora estudiar, toda a tarde. O sea, vai ser este blog, vai ser divertidísimo. O sea, que non vai haber moita cousa diferente, vale? Vasme ver sentada aquí. Encántame empezar a facer vlogs, xa dixen algo a vez, non? Xusto empezar a facer vlogs, cando decido sentarme a estudiar unha oposición. Good, Alba, good. Pero bueno, é o que hai, vale? É a vida real desta persoa. Non podo inventala, vale? É o que teño, é a miña vida. Ale, vémonos nun pouco. Día inteiro desaparecida, porque se estás lendo ben é venres. Saltamos de mércores a venres, hai un día por medio de normal. É que, ainda por riba, o mércores non despedín o blog, estiven facendo directo, e o lóxico sería acabar de facer o directo e dirixirme a esta audiencia, que de momento é pouca, pero algún día será moita, ou algunha polo menos, de que sean 2 persoas, por favor. E acordéme cando estaba xa na cama, non tiña ningún sentido. E onte, pasoume algo, que non é que sempre teña ganas de facer cousas, pero creo que nunca me pasara con tanta intensidade non querer facer nada. O sea, que me estaba pesando o día, a vida, todo me estaba pesando. E non quere decir que non fixera nada, porque pues, tiven que traballar, e aí traballei, e falei francés e inglés, e o que houvese que falar. Un pouco a remolque, pero aí o fixen, o mellor que puiden. Así que fomos dar paseo como sempre, fomos facer algunha compriña por aí, pero como porque había que facelo, sabes? Senón mirando o teito. En serio, non sei, deume un colapso mental e non me deu pa máis. De feito, non sei que iba a decir. Ai, foiseme. A cabeza xa non está tan ben, A idade non perdoa. Non sei que ia decir. De onte, de feito, que, bueno, se me acorda, xa direi. Pero hoxe estou a tope. É dicir, onte foi un día raro de narices, rarísimo para min, que xa che digo, non é que sempre queira facer cousas, pero un ánimo de vivir sempre teño, onte de verdade. Hoxe, agora, non pouco, vou ir correr, porque xa acabei de traballar. Logo teño que facer uns recadiños, que xa verás, e imos para Forcarei. De feito, quería levar algunhas cousiñas para Forcarei, a ver se me dá tempo de irlas comprar, e pouco máis. Vou apagar todo e a darlle o día. Xa estou en modo aldea, en modo
mancharme. Cosas que quería contar aquí. Que tiven a brillante idea de botar pedra blanca. Non poñades pedra blanca en ningún lado, quer decir, non che se de porcallada. Entón, o que vou facer é o que vou mostrar aquí. Isto está encendido, sí, bache. O que vou poñer aquí. A parte do que vou poñer aí, o que quero poñer é, teño por aí atrás algunhas macetas, como podes ver, ves que hai maceta aí. Bueno, esta palmera creo que morreu do calor, miña pobre. Teño aí macetas que o ano pasado a veciña deume un montón de suculentas que ten, e as suculentas colleras e metelas en terra e nacen. E teños como macetas un pouco aleatorias. Entón comprei esas que ensinei, que son así, porque as suculentas non fan raíces hacia baixo, senón que fan máis ben superficiais, entón venlle mellor un tarriño así. Comprei non é a máis pequena que había ali na tenda, pero case, porque eu son moi bruta e sempre adoito coller cousas enormes, entón dixen, contente, por favor. Entón comprei ese tamañito, porque a miña idea é, aparte de plantar aquí ourego, penso que vou plantar, non sei se tomillo ou un romero rastrero, porque eu teño romeiro por aí, pero o romeiro que quero que se faga grande, aquí non necesito nada que se faga moi grande, porque vai estar debaixo da árbore, e aquí dá moitísimo sol, entón vai dar sol. Entón quero poñer eso, e tamén quero poñer as macetiñas das suculentas. Este plan vai ser casi inmediato, porque ademais eu penso que o laranxeiro poñerlle as pedras encima foi un erro, porque xa fai que llas puxen. Unha vez que as tiven que cambiar, porque non sei por que as quitei, non me acordo por qué. A terra, co peso da pedra, a chuvia e tal, vaise prensando. Eu creo que eso non lle fai moi ben. Entón, voulle retirar as pedras, non hoxe, voulle retirar as pedras, voulle botar terra, sustrato, a ver se tamén lle boto algún tipo de abono para que este contentiño, porque non sei se... Ademais que quero plantarlle cousas, porque o orego é moi antiplagas. O que quero plantarlle debaixo do laranxeiro, o laranxeiro son plantas que lle axuden coas plagas, porque o ano pasado tive un montón de bichiños negros que non sei o que son, a verdade, será pulgón, non teño moi claro. Eu creo que foi o que lle pasou factura, que perdeu as follas todas. É a primeira vez que vexo este laranxeiro sin follas, a pensei que iba a morrer e digo, este laranxeiro plantouno a bisavoa do meu mozo, pois nos anos 50, sabedes? Que ten máis anos que a min, nos 50, 60, que non sei ben cando faleceu, pero vamos, que plantou a bisabuela dunha semilla, dunha semente de naranxa, entendes? Entonces non pode morrer. E entón quero cuidalo, e ademais que penso que vai quedar máis bonito é cando lle caian follas, porque ainda que é un árbore perenne, algunha folla lle cai, pois tamén lle sirve de sustrato ás plantiñas que teño debaixo. Teoría. Podome equivocar de novo, pero a mí encanta me equivocarme. O que si vou facer hoxe toca cortar a erva esa que é por aí abaixo. O que vou facer de maneira inmediata, porque logo dame preguiza. Pola mañá non quero facer nada, de feito. O único que vou facer é isto, coller un par de suculentas que me gusten e pasalas ás dúas macetiñas novas, ver cales máis teño para comprarlle máis macetas, porque vou comprar máis macetas, e vou sacar a mesa para fora. Non sei se vou poñer aquí ou a vou poñer ali na terracita aquela, pero a mesa vou na sacar mañá, si almorzo fora, porque outro día que dixen no bloque anterior que iba a almorzar fora, botei a cabeza fora, facía un calor xa a esas horas que dixen, no, pero agora estáse genial, entón si vou sair fora. Estaba aquí toda tranquila falando e por aí pasan hasta a caza da casa do veciño, entón veme, si estou falando aquí veme, pero por sorte fai ruido, pero non o vexo pasar. Vou traballar, que logo me poño de leria e non está ben. Viñenme un pouco arriba. Encántame planear algo e logo facer o que me dá gana. Como estaba por aquí bastante sucio, e quero poñer aquí a mesa, porque temos todo tan feito loco, que ainda que teño un oquiño hai un cachiño de cemento e demais, que a mesa quedaría guai, pero ainda está sucio, decidí limpar isto. E había algo de terra e saltoume todo polos aires. Entón, xa son as 9, o gordo está feito, mañá pola mañá
plantar as suculentas non é urxente, pero sí me gustaría facer ese análisis do que quero comprar máis, como se chama? Máis macetas. Entón, mañá penso eso non me mancha demasiado, ni me leva moito tempo. Bueno, facer mañá. Mañá pola mañá xa come, sinda que creo que agora vou ir porque está como por aí detrás aí temos un coche, está como por detrás, incomodísimo. Entón, claro, pola mañá quizás non me apeteza tanta incomodidade, entón vou ver de sacala agora. Pero xa non o vou a gravar. O seguinte clip que vexas xa será eu aquí sentada almorzando, inda que estou pensando, non vai chover, non? Capaz de chover. Eu encantada de que chova, por favor, auga, ven a min. Pero quería almorzar aquí mañá. Por favor, dame unha pequena tregua. Nada, voume cambiar, pasar unha auguiña e poñer o pixama, cear. Vou estudiar un pouquinho, que me deixo uns apuntes, estou como motivadiña para estudiar. E mañá moito máis. Xa estou contenta co que fixe. Está todo segado. E aquí limpito. Así que, mañá máis. Conseguido. Bo día de sábado, ainda estou un pouco dormida. Dormí bastante ben hoxe. Aquí sempre durmo ben, a verdade. Sempre durmo moi completamente. Non sei se escoitan os paxariños. Están locos por aí. Hai unha cousa que me está matando, que é isto, o sol. Porque estou posta, se puxera a mesa un pouco máis alá, daría máis sombra de laranxeiro, pero a ansia puídome, ou o sol móvese. Bueno, a terra móvese, o sol móvese. Ai, estou demasiado dormida para isto. Pero conseguido. Onte de paso, limpei a pedra esta, que estaba así un pouco negra. Bueno, da humidade, ademais, pois ponse negra. Quedou bastante guai. Teño unha pintura que comprei para pintar esa porta e teñolle moitas ganas. Comprei na verde. Bueno, aí vese que esa é a casa dos veciños, que me ven completamente. Comprara o ano pasado, pasa que non chegamos a colocalo porque o ideal sería primeiro facer, o sea, poñer o cemento no chan e logo o que sexa en vertical, porque senón, se o facemos en desorden, é un desastre. É unha cousa que aprendín a ser menos impaciente, porque creo que en algún blog xa se ve que fago cousas e logo digo, mierda, entón entro como nun bucle de fago, logo desfago un pouco, volvo a facer. Estou aprendendo a ter paciencia. Cando teñamos vacacións en agosto, se imos ter máis días seguidos para facer cousiñas, que dependendo de como este o clima, porque se fai calor, quedarémonos aquí e punto, pero senón igual nos imos por aí por Europa adiante, xa veremos, de momento non temos nada organizado, pero ainda así algúns días nos quedarán para facer cousiñas aquí. Prioritario, antes que isto, porque isto, bueno, isto é estética máis que outra cousa, é facer a corte, onde está o coaz, porque iso non é estética, iso é practicidade, porque nesta casa que temos aquí, temos un coche, que era da agua do meu mozo, que ainda o temos, e temos porrón de cousas, hormigonera, bueno, cortacéspede que ahora teño aquí secando, pero cortacéspede, a máquina de lavar que ahora teño aquí, deixeina secando un pouco para non metela aí, temos todo super incómodo, temos mogollón de cousas, é super incómodo de coller unha carreta, a escaleira, e claro, como está o coche no medio, todo é complexo, e temos un día sin areino, hoxe non, está todo, o sea, está petado, non se ve nada. Temos un saleiro, e aí é onde metemos as ferramentas de traballo da rural. A sacha, a galleta, o anciño, que aquí chaman angafo. Non sei como se chama na tua zona. En Melide era anciño de toda a vida, lo siento. Entón gustaríame os veciños de enfrente, os que a señora que me deu todas as plantiñas que teño por aquí, que un día, o ano pasado, en verán, o anterior, aquí non recordo ben, cando foi, dixeme, Alba, ven aquí, plas, fun ali a súa casa, que a teñen chulísima, e foi arrancando, toma, e teño un montón de suculentas. Bueno, son unhas plantas que son cómodas para ter porque soas están vivas. Por eso ahora tamén as ten, digna, de mantemento super baixo.
Non sei que iba a decir con isto. Que teñen as sachas e demais apeiros de traballo que eu creo que xa non as usan, pero bueno, claro, non as vas tirar, xa as tes, que faz, telas aí. E teñen un palé posto na parede e as cousiñas metidas. E vou facer eso, na corte abaixo. Logo se facemos o garaxe, igual o paso ao garaxe. Porque, bueno, esa corte, ainda agora ten un cuadro, ten un remolque, ten leña, ten un carro. Dixen que tiña un carro, non? En algún momento. E a idea é que sea como a sala de máquinas, non? Aí cando poñamos a aerotermia ou que vayamos a poñer, pois aí, se poñemos placas solares, pois tamén que este aí o tema. E as cousas o resto de cousas telas no garaxe cando nos fagan o garaxe na edificio de enfrente, na casa de enfrente. Que non sei cando será, eu espero que sexa este ano. O proxecto xa está na arquitecta, en teoría este mes xa non le van dar. Temos que ir á arquitecta porque é unha obra maior, bueno, non sei, hai que pedir un permiso no Concello, e como imos tirar a estructura interior, pois, bueno, hai que pedir un permiso cun proxecto de arquitecto, non vale, un permiso normal. Entón, pois, nesas andamos. Aí nos gastamos, non sei se nos cobrou 2.000 ou 3.000 euros, non me acordo. Pero bueno, non é tanto porque nos faga o proxecto, senón porque o que vayamos facer cadre co que o Concello quere que fagamos, non vai a ser que logo empecemos a facer cousas e non sexa o que toca. Ademais que non nos dan permiso, quero decir, imos pedir un permiso, imos dicir o que queremos facer, vai nos decir, se non ven con proxecto de arquitecto non xe dou. Entón, pues, xa preventivamente xa estamos facendo así porque o constructor xa nos dixo que nos iba a pedir permiso. Entón, facemos as cousas en orden, máis que rápido, inda que realmente ao constructor xa lle pediramos presuposto fai 2 anos. Non sei se non lo manterá, eu creo que xa non. Bueno, o que sexa, dame igual. Bueno, dame igual, me dá igual, se pide moito, pois. Porque non pida moito. Entón teño moitísimas ganas, porque cando teñamos a corta mañada, xa a mañada firme a que teña chan, non que sexa terra. Inda que debaixo da terra que se ve, o do resto de madeira que hai de ter aí a leña, é pedra. Entón, igual valía que a pedra, pero a ideal sería telo arreglado e enrasado coa rúa fora, porque fai un par de anos, ou non sei cando, amañaron a rúa fora e levantaron con respecto á casa. De feito, nesta casa agora entra nos auga, todos os invernos entra auga para dentro. Pero bueno, pouco a pouco. Levo 6 minutos rollando. Pero bueno, este vlog vai ser corto, porque hoxe toca a ruta por Galicia, Lugo, Melide e Vilatuxe. Entón, non vou falar moito no resto do vlog. Espero que algo do futuro despida este vlog. Pero non creo que fale moito, porque vou andar de un lado para outro. Son as 11. Xa fixemos toda a ruta, como poideches ver. Non teño enerxía para contar nada máis, pero polo menos estou despedindo o vlog. Sábado rematado, mañá máis. Boas, como podes ver, hoxe tocou a parte de sair fora, que está un día espectacular, 20 gradiños. É certo que o sol pega forte, pero que maravilla, non nos vamos a queixar desta temperatura. Hoxe estive saneando as plantiñas que teño na casa, porque, bueno, hoxe non liquidei algunha baixa, porque algunha baixa xa liquidei fai uns días. Como estiven con tantas movidas, tamén che digo, o importante é que comprar plantas adecuadas ao espacio que as vas ter. Comprei unha calatea no Lidl un día que fun por ali, porque era preciosa, claro, cheguei aquí a casa, era enorme. E a verdade é que non tiña onde poñela. E cando empezou a vir estas épocas de calor, necesitaba auga todos os días. Entón, iba a comprar unha maceta de autorrego, que ao final non comprei, e acabou índose a... E logo pensei e digo, a ver, evidentemente, estás nun momento vital un pouco complexo, que non das estado a todo, quizáis as calateas, que eu xa sabía,
son un pouco delicadas para a atención que lle podes dar e tamén a inversión, porque se lle chego a haber comprado a maceta de autorrego, quizáis iría ben, pero tampouco me importa demasiado porque de verdade que era unha planta enorme, e inda que eu teño bastante espacio, como podes ver, cerca da ventá, que aquí hai bastante sol que entra, era unha planta demasiado grande, entón o meu obxectivo é que sobrevivan as que teño e ir traendo algunha suculenta das que teño alá na aldea, que sabes que estou como reproducíndoas, entón potos, que son preciosos, creo que se ve por alá aquel, que teño que empezar a reproducirlo antes de que se me empece a morrer tamén. Tamén debería trasplantalo, o que pasa é que non teño perlita, entón prefiro facelo cando poida facer o sustrato bo, vou apuntar para comprarlo esta semana, perlita, trasplantala para cambiarlle, non tanto trasplantala, senón cambiarlle o sustrato porque ten o mesmo que cando a comprei. Entón, cando veñen co sustrato dos viveiros, que además non sei nin onde a comprei, non sei se a comprei en Viveiro ou no Lidl, que os viveiros soen cuidar un poquinho máis o sustrato, pero cando compras así nunha tenda calquera, entón, cando lle cambio o sustrato, aproveitarei para duplicala, vou facer varias, porque además encantan os potos, e pouco máis, non me, o sea, nota para a alba do futuro. Inda que veches unha planta que che gusta, non tes tanto sitio para plantas, porque eu sigo a xente que ten plantas e tenas no chan, non sei que, claro, eu non quero ter plantas no chan, é polo medio, porque logo cando teño que recoller para limpar, sufro. Entón, cada quen ten que saber que vida ten, eu non quero sacrificarme tendo que apartar movidas do medio, entón, simplemente vou ter as que teño, reproducir os potos porque son preciosos, de feito gustaría me poñer unha cociña, pasa que hai pouca luz na cociña, pero igual probo un destes novos que trasplante, e traer algunha aloe vera das que teño na aldea, suculentas, así, plantillas que tamén non requiren tantísima atención. É certo que a veces pásome de pouca atención, creo que vou facer máis un pequeno documento como mente enxeñeril que teño para ir apuntando cando rego, porque, por exemplo, teño unha Santiveria, esa que está aí, que hai que regalas pouquísimo, porque senón estresanse, pero claro, unha cousa é pouco, outra cousa é nada, nin recordo a última vez que a reguei. De feito, metina en inmersión, e que tamén creo que o sustrato que lles tiña as plantas non era nada bo. Non sei se o reutilizei, non me queda moi claro. Agora comprei, entón agora o que lles estou preparando é algo así, que está bastante aireadiño, ainda que un pouco máis de perlita non viña mal, pero meto un pouco de perlita, arcilla desta expandida, pero un pouco cortada, porque son como moi grandes e as macetas son pequenas, entón se lle meto pedrolos, é un pouco pasarse. Entón, de feito, teño aquí esta planta que saquei dunha que tiña, que tamén necesita un pouco de agua, como podes ver, está un pouco... Esta además teño na ofi, sabes, que podía tela ben cuidada, que a vexo todos os días. Pero, bueno, estás vendo que aquí nace, está nacendo, non sei se se ve, que está nacendo un novo brote, xeñal. Pasa que a metín en auga, e dá má sensación que lle pasa o mesmo que lle pasaba a San Siberia, que o sustrato que lle teño non é bo, entón non colle auga. Así que pode ser que aquí tedes a maceta, a meta nunha maceta máis pequeniña, creo que vou meter nesta, porque sí que para esta sí que teño sustrato suficiente. Entón creo que vou facer eso. E logo, todo este monte de sustrato bello que teño aquí, non o quero tirar, porque é un pouco gasto absurdo. Entón o que vou facer agora, vou non deixar neste especie de plástico que teño que comprar en Ikea, e mañá vou comprar un colador, bueno, tamizador, pero bueno, un colador, bueno, a ver que vexo, porque necesito que tamize un pouco grueso, tampouco necesito aí unha finura, para limpalo un pouco, humos de lombriz, para darlle un pouco máis de vida a ese sustrato, para cando queira utilizar, porque claro, está pobre, se estaba pobre nas plantas que teño, pois está pobre, para darlle como unha segunda vida. Comprarei unha sola, non vou comprar moitas cousas, que ao final non é estupidez. Caixinhas de plástico grandes, estos son tuppers de cando fomos algunha vez coller comida para levar ao Corte Inglés, que danas así en tupper, son moi guais, e sabemos que a xente esa do Corte Inglés é moi guai. Para preparar este sustrato para cando queira facer máis trasplantes, ou queira, incluso podo leválo para a aldea, porque xa sabes que ali teño tamén plantiñas, e polo menos aproveitalo. Así que agora que se me ocurriu, porque puxen xusto esta planta a que se regue e non se está regando, é dicir, agora cando saqué do
do sustrato posiblemente se vexa que a capa de arriba está seca e o que está húmedo só é a parte de abaixo, entón quere decir que o sustrato non está ben. Esperemos que sexa eso. E así aproveito tamén esta macetiña, porque comprei, que eu penso que así que volvería a comprar e prestarei atención, o sea, a Transcantia é preciosa, deixo unha foto por aí. Esa sí que a quero ter, sí ou sí. E tampouco é tan difícil de coidar, o que pasa é que estes días para atrás, creo que se nota nos blogs, ao gravar os blogs como que me empecé a dar conta de que como que me intento facer como moitas cousas a veces hai que parar e sentarse un momento, ver as plantas e que tal están. Prometo empezar a facer iso. E tamén vou empezar a romantizar máis a miña vida para para que me guste un pouco máis, sabes? Aparte de ter que estudiar, traballar, movidas da Esquerda Unida, esos pequenos momentos que además a mí me gustan, as plantas, un café tranquila, vou empezar a romantizar moitísimo. Digo por se empezas a flipar, estás flipada, vou empezar a flipar moitísimo. E vou baixar as persianas tamén porque me estou cocendo.